Descoido total da educación. Isto é o que está a ocorrer en toda Galicia e, en particular, en Ponteareas. Xa van máis de 15 anos dende que o Partido Popular recuperou o mandato da Xunta de Galicia e en todo este tempo, sumado ao previo longuísimo período con Manuel Fraga á cabeza, tivo de sobra para aplicar e desenvolver o seu modelo. Un modelo caracterizado principalmente pola desprotección dos servizos públicos en favor dos intereses duns poucos aos que tanto defenden a costa da maioría social. Así como é máis que coñecida a desmantelación da sanidade pública, algo que xa falamos en vídeos anteriores, algo similar ocorre coa educación. En este tipo de recortes, como sempre, os máis afectados son os máis desfavorecidos, como poden ser, neste caso, as persoas con necesidades especiais. En Ponteareas contamos con centos de nenas e nenos con necesidades educativas especiais ou necesidades específicas de apoio educativo, os cales, para desenvolverse adecuadamente, precisan da axuda de profesionais especialistas como poden ser os de pedagogía terapéutica ou os de audición e linguaxe. Porén, algúns dos centros educativos de Ponteareas non contan cos recursos suficientes de persoal deste tipo. En particular, os que máis están a sufrir esta situación son o CEIP As Veigas e o CEIP Mestre Ramiro Sabel Mosquera. No CEIP As Veigas hai 120 crianzas con necesidades especiais e só se conta con 2 persoas de pedagogía terapéutica e outras 2 de audición e linguaxe, das cales unha delas é compartida con outro cole. Pola súa parte, o Ramiro Sabel conta con 59 nenas e nenos con necesidades especiais para só 3 persoas de pedagogía terapéutica e unha de audición e linguaxe. Ademais, algúns dos alumnos non son quen de comunicarse e precisan da axuda de dispositivos electrónicos comunicadores cos que tampouco contan. Todo isto leva reclamándose dende estes centros dende hai moito tempo, mais todas as súas solicitudes foron denegadas, tanto as do aumento de persoal de pedagogía terapéutica e audición e linguaxe como as dos dispositivos electrónicos. Por iso, os grupos da oposición, PEC, BNG e PSOE, formalizamos unha moción conxunta na que solicitamos á Xunta de Galicia que revirta esta situación completando os cadros dos profesionais cos especialistas que fan falta. Esta moción presentouse formalmente no pleno ordinario do mes de decembro despois das palabras da nai dunha nena do CEIP As Veigas que no propio pleno expuxo a situación. Todos os membros do goberno apoiaron a moción, sí, pero como sempre, por quedar ben, como moitas outras mocións que apoian e quedan en papel mollado. Porque en realidade, eles están de lado do PP de Alfonso Rueda. Pero que claro, a pregunta é moi sinxela. Que nos imos esperar dun goberno formado, por un lado, polo Partido Popular e por outro, por a CIP, cuxo líder hai uns meses criticaba ao goberno anterior por dedicarse a pintar monicreques no chan en referencia aos pictogramas debuxados para facilitar o desenvolvemento cotián das persoas con dificultades? E vos, que opinades de todo isto? Queremos saber a vosa opinión, poñedea en comentarios.